Xuntámonos varios veciños porque levamos anos sufrindo un problema cunha empresa que se chama TEN. En teoría é unha empresa que recicla lodos. En vistas de que tuvemos varias entrevistas con autoridades, co alcalde de Touro, escritos á Consellería de Medio Ambiente, nadie nos fai así caso. Entonces creamos unha asociación que se chama Cheiros Non, da cal eu son o presidente. Queremos empezar a funcionar porque en vista de que nadie fai caso, pois a ver onde podemos chegarnos con este problema, porque é un problema que levamos moitos anos sufrindo e cada ano vai a máis. Empezou pouco a pouco, pero bueno, este verano pasado foi un verano casi insoportable en toda esta zona de Cruz de Méndez, Loxo, Bama, un verano bastante fastidiado co tema dos olores. Son olores insoportables, son olores putrefactos, son olores que a xente xa lle produce dores de cabeza, xente que lle falta respiración. Todo isto comunicámolo, pero non, nadie nos fai caso. Entón, pois, somos uns veciños que nos unimos para lutar contra este problema. É unha empresa que, bueno, está reciclando o lodo de toda a Francia Atlántica de Galicia. O lodo de depuradoras que produce 1.200.000 personas en Galicia, tirarlo por aquí, por las cortas da mina. Bueno, a empresa TEN, en teoría é unha empresa de reciclase, pero a impresión que me dá que é como ves entrar camións e camións e camións cheos de lodos. A impresión que me dá que non reciclan prácticamente nada. Simplemente hai que botarlle un vistazo a todas as escarrentías que hai por las ladeiras da mina, como chegan aos ríos. Os ríos van de color verde, os ríos van de color blanco. Entonces, hai que velo. O sea, ti das unha volta ao redor da mina e ves como está todo. O sea, ningún político fai nada por subsanar esta situación. O sea, é unha situación que creo que todas estas augas van por río Ulla, e o río Ulla vai por moitos povos, está a súa desembocadura, ¿no?, na Ría da Arousa. Eu creo que algo se ten que notar por aí abaixo, porque o que sal de aquí é algo fora de serie. O que levan estos regatos, que hai estos ríos, que hai por Touro, tanto sea de noite, sea domingo, sea sábado, calquer día, calquer hora da semana, os ríos ou van blancos ou van verdes, ou van de color cobre. Entón, pois, nadie ves que non lle fan caso. Nadie lle fai caso a esta historia de contaminación. Entón, pois, por iso nos unimos para ver se podemos facer algo. Hai xente que está fastidiada, xente que ten súas casas aquí, que vive e cheira esta putrefacción durante 8, 10 meses ao ano. Chamas por teléfono, a Guardia Civil, xa saben todo. A Guardia Civil sabe todo, o Seprona sabe todo, a Policía Autonómica sabe todo o que pasa aquí dentro. Simplemente o que se din é, pasamos nota. Pasamos la nota, pero está todo. Temos documentación, temos fotos, temos vídeos. E nadie fai nada. Nada, pero non ves ningún tipo de movimiento político por ningún lado. Está como en silencio. Pero o silencio pérdese nun momento, en 10 minutos, se ves un regato ou ves como un camión baldea a merda polas cortas, quedas asombrado. Pero como se pode facer isto? Como podes montar unha empresa de reciclase sin depuradora? Quen foi o que lle deu permiso a esta empresa para que esta empresa abrira sin ter unha depuradora? Non entendes. Non entendo eu, non entende ninguén. Que pasa? Hai xente que ten moito medo aquí en Touro. Xente que traballa, pois, nas explotacións estas e non pode falar. Veciños que están fastidiados nas súas casas, que non poden salir a botar ningún pitillo fora, cando empeza ese cheiro putrefacto, é insoportable. Se te digo, sales da casa, dores de cabeza,
Porque hai dores de cabeza, porque hai enfermedades que non se sabe de onde veñen, porque de repente colles un virus. E levas isto a un político, nin caso. Entón, bueno, nós o que queremos é loitar pola nosa saúde, principalmente, polas nosas viviendas e polos nosos fillos. E ver, a onde podemos chegar?